Luis Tosar, Zaza Ceballos e a Academia Galega do Audiovisual recibirán este ano as medallas de Galicia. Un luz máis, o goberno galego reuniuse no Consello da Xunta no que se tomaron diferentes acordos. Tras a xuntanza, o titular do Executivo Autonómico Alfonso Rueda sinalou que se aprobou o decreto que concede as medallas de ouro de Galicia ao actor Luis Tosar, a produtora Zaza Ceballos e a Academia Galega do Audiovisual. Este ano queremos poñer en valor o noso audiovisual, o audiovisual galego que está se convertindo cada vez máis nun puntal cultural, artístico, tamén económico, cada vez máis difusión internacional e, polo tanto, cada vez máis estratégico e vital na difusión da, de Galicia, da nosa cultura en todo o mundo. Por lo tanto, hoxe acordamos, o Consello de Asunto de Galicia acordou conceder as medallas de Galicia do ano 2024 o actor Luis Tosar, a productora Zaza Ceballos e a Academia Galega do Audiovisual. Todos eles creo que teñen motivos, consideramos motivos dabondo para esta, insisto, a maior distinción que otorga a Xunta de Galicia. Galardóns que se entregarán o vindeiro 24 de xullo en Santiago. O Consello da Xunta fondou noutros ámbitos como o turístico e o camiño. Por iso, o Goberno galego aprobou a licitación de novos contratos de xestión dos albergues públicos para peregrinos, no que se investirán 12 millóns de euros nos próximos dous anos. Estamos falando dunha rede de 79 eh, albergues para un total de, por decir, é número exacto, 3.592 prazas están presentes en todos os camiños reconhecidos oficialmente. E, polo tanto, estes 12 millóns de euros, insisto, para dous anos, que despois terán un retorno calculado en aproximadamente, non chega casi 2,9 millóns de euros o ano polas eh, tasas que pagan os perinos para orosar. Outro eido que se tratou foi o da vivenda, O Goberno Autonómico acordou autorizar a contratación das obras de rehabilitación de 4 edificios para crear 14 vivendas para alugamento social en Ourense Rivadavia e Tui. No de Ourense serían 6 vivendas, no de Rivadavia 5 vivendas, eh, no casco histórico de Tui 3 vivendas. A digo, son 3,2 millóns de euros. Os, eh, estes edificios que se van rehabilitar xa son propiedade da Xunta, Mercano sabeiro do programa Resurve e, polo tanto, ora o que faremos e as obras teñen un prazo de execución de alrededor de 18 meses para, unha vez que estén rehabilitadas, dedicalas en régimen de alugueiro social aos que estén inscritos no registro de demandantes de vivenda de Galicia.